Unha pelexa multitudinaria en Artes sáldase cunha persoa morta, un ferido grave e 6 detidos. A seguridade refórzase en Ribeira cunha alta presenza policial e de antidisturbios. Nada facía presaxiar que o día de onte rematara dunha forma tráxica e violenta en Ribeira. A tarde comezou cunha pedida de man entre dúas familias de etnia xitana, unha de Ribeira e outra de Santiago. Sen embargo, todo se torceu. Policía Nacional, Policía Local, Garda Civil, ambulancias e un helicóptero do 061 tiveron que desplazarse ao Centro Recreativo de Artes por unha liorta multitudinaria que tivo un tráxico resultado. Un home de 36 anos faleceu atropelado, houbo unha decena de feridos, un deles de gravidade e 6 detidos. Producía aquí no Centro Recreativo de Artes, unha zona habitualmente moi tranquila, na que non se esperaba ningún tipo de acontecemento tan tráxico como o que se vivía onte, non? Estábamos falando de que había unha pedida de man, por tanto, un suceso que é feliz e que reunía a familias dúas familias de etnia xitana. Os feitos pois, que se produciron xa son coñecidos, producíase un atropelo mortal e diversos feridos de consideración que están hospitalizados no Hospital da Barbanza e tamén nos de Santiago de Compostela. As últimas horas que sabemos é que hai 6 persoas detidas e os feridos van evolucionando de maneira favorable. De feito, ao longo do día, os 9 feridos trasladados ao Hospital do Barbanza xa recibiron alta médica, mentres que o que foi evacuado en helicóptero segue ingresado no Clínico de Santiago. Esta mañá, a presenza policial foi constante no lugar dos feitos. Segue investigando a causa para esclarecer que puido acontecer, tanto pola noite pois estivo este Centro Recreativo de Artes custodiado pola Policía Nacional e agora mesmo vemos a Policía Científica que está traballando para saber que puido pasar e como se vai a seguir desenvolvendo esa investigación. Unha liorta que comezou arredor das 8 da tarde de onte e na que houbo golpes, lesionados por arma branca, persecución pola AP9 e disparos disvasorios. Ademais dun atropelo que resultou mortal, o falecido de 36 anos formaba parte do grupo procedente de Santiago e estás a investigar se foi atropelado de forma accidental por un membro da súa familia. Polo momento, hai 6 persoas detidas. Agora mesmo a Policía Nacional está investigando a situación e hai 6 persoas detidas que pasarán a disposición xudicial pois, no día de mañá ou no de pasado. Agora, unha das prioridades é evitar que se produzan novos conflitos entre as familias, polo que unidades antidisturbios controlan diferentes puntos de Ribeira e de Santiago. Tanto onte como hoxe, evidentemente, puxeme en contacto coa subdelegación do Goberno, con María Rivas, pudemos falar sobre este asunto e tamén solicitarlle, e así mo puido confirmar, que durante os próximos días iba a manter esa presenza policial reforzada no Concello de Ribeira, tamén dentro do Concello, a través da Policía Local, imos facer unha vixilancia especial para calmar eses ánimos, que non se volvan a producir brotes violentos nin altercados e esperemos que esa calma se manteña estable no tempo, que non volva a producirse ningún tipo de acontecemento como que antes se vivía, porque Ribeira é un concello tranquilo, non estamos habituados a vivir situacións como esta, evidentemente, como calquera outro concello, temos os nosos problemas pequenos, non, de drogadicción ou de roubos, pero nada comparado ao que se vivía aquí onte. Fontes consultadas temen que en semanas se van a producir represalias por parte dos integrantes do Grupo de Santiago, formado por máis de 200 persoas. O alcalde ribeirense rexeitou calquera tipo de violencia. Non queremos que no noso concello se produzan acontecementos como este. A investigación está aberta e en pleno curso, pero a falta de confirmación oficial, o inicio desta pelexa na que participaron decenas de persoas serían unhas palabras que se interpretaron como ameazantes por un dos bandos. O conflito comezou no local e logo trasladouse aos seus exteriores, algo que se pode apreciar nos diferentes vídeos que circulan por redes sociais. Os primeiros en persoarse en Artes foron unha patrulla de Policía Nacional e dúas da local, aínda que os axentes non puideron controlar os numerosos focos de violencia. Logo sumáronse dotacións de Garda Civil de puntos achegados, axentes da Policía Nacional de Santiago e da Unidade de Prevención e Reacción e de Intervención Policial da Coruña.